Gracias. Bos días a todos e a todas. Damos comenzo á sesión ordinaria do mes de marzo e comenzamos a orden do día coa aprobación do borrador da sesión anterior do 22 de febreiro. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, votamos a acta. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a toma de posesión do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don José Areal Giraldez. Secretario, concelleiro ainda non é. Don José. Nada, que se incorpore e que proceda a la lectura. Sí. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Mos, con lealtade ao Rei, e agardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi bien. Bueno, pois damos a benvida. Algún voceiro despois pode intervir. Pola miña parte, como responsable desta corporación, pois lle dou a benvida a esta corporación. Desexo que sean días satisfactorios, inolvidables na súa vida o poder traballar para os veciños e as veciñas de Mos. Para iso nos presentamos ás eleccións municipais. Estou segura de que vai a ser un concelleiro entregado, comprometido coa súa parroquia e con todo o Concello. En breves días daremos conta das novas delegacións e no personal, pois Areal, moitísimas gracias por toda a confianza que sempre me depositaches. Algún voceiro? Victoria? Pois dentro do PSDG, darlle a benvida. Esperamos traballar nun tono de cordialidade e productivo para poder responder ás necesidades da veciñanza. Esperamos que sexa tamén do seu agrado estar nesta corporación. Gracias, Victoria. Román? Sí, nada, bos días a todas e a todos. Simplemente darlle a benvida e reiterar o mismo. Agardamos que, dentro do noso grupo, agardamos que se traballe con sentido común de cara ao benestar de toda a veciñanza e, nada, con toda a forza, darlle a benvida. Gracias, Gustavo. Bo día a todas e todos. Darlle a benvida á corporación e desexarlle o mellor dos acertos na súa labor, na que lle corresponda como concelleiro, e se non acerta estaremos aquí para facer unha crítica constructiva, evidentemente, pero desexo o mellor. Gracias, Gustavo. Verónica? Ben, reitero todo o dito anterior e darlle a benvida e espero que esteo ás alturas do cargo e para calquer cousa aquí estou e espero que e viceversa. Gracias, Verónica. Camilo? Nada, José, darche a benvida, formas parte desta corporación, estou seguro de que serás un gran concelleiro, podremos contar contigo para grandes cousas e nada, a partir de hoxe empezache unha nova experiencia e con nós ao teu lado vai ser moi satisfactoria para todos. Benvido. Gracias a todas e a todos. Non sei se José quere decir algo. Espera, José, que che dan un micro. Pois un pouco mismo, estou como... O recibimento foi fenómeno por parte dos meus compañeros, xo tiña claro, e por parte da oposición, pois xo mirastes, o sea que gracias a todos de corazón. Moitas gracias, Areal. Bueno, pois pasamos entonces ao punto terceiro, que é o expediente 1385 do ano 19,
que por fin finalizamos a desafectación das escolas unitarias de San Rafael para o seu uso e disfrute. Sobre elas asomamos e a Asociación Española contra o Cancro. Ten a palabra o secretario. Emitiuse ditamen favorable pola Comisión Informativa de Patrimonio. Gracias. Algunha intervención? Camilo, por favor. Nada, dicir que vamos a votar a favor, pero sí que queríamos solicitar, recordar algo que xa se dixo noutras ocasións relativo ás escolas unitarias, que posto que están estas asociacións ali, pois que se sinalicen, que se poñan unhas sinais na estrada principal para identificar que as asociacións se encontran nesas instalacións. Gracias. Ter razón, Victoria, así que o habías pedido e hai que facelo, sí. Tomamos nota diso, xa habías comentado. Gañamos? Nada? BNG, nada? Verónica? Nada. Bueno, pois damos paso á votación, entón. Para votar, si o esperamos a Nidia ou ejerces tú de presidente con voto de calidad. Va a haber unanimidad, pero bueno, hago constar que no vota a alcaldía. Sí, como que irades. Non sei o tempo que... No, el acuerdo se va a adoptar porque se puede, es por unanimidad. Votámoslo entonces. Sí, veña. Pois votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade entonces. Vale, vamos co segundo punto, que é bonificacións do IBI 2021 a asociacións culturais. Consta de ditamen da Comisión Informativa de Facenda. Partido Socialista, intervención. Gañamos, BNG, Verónica. Nada, votámoslo entonces. Votos en contra, abstencións, votos a favor, tamén por unanimidade. Vamos co quinto punto, que é modificación do anexo de subvencións nominativas do orzamento 2021. Emitiuse ditamen favorable pola Comisión Informativa de Facenda. Partido Socialista. Dicir que estamos tamén moi orgullosos dentro do Partido Socialista de Juan Ferrón, que apoiamos esta medida e estamos agradecidos de que un deportista do seu nivel leve o nome de Mos a nivel internacional en todas as súas competicións. Moi ben. Gañamos, nada? BNG, nada? Verónica. Sí, darlle a enhoraboa, oxalá que isto sexa o principio dunha gran carreira e que nos leve por todo o mundo Juan Ferrón. Vale, nós por a nosa parte, nada, decir que estamos orgullosos, que é un paso máis para que este mozo pois siga competindo, que leve o nome de Mos polo mundo adiante e desearlle pois dentro dos logros que poda ter o mellor posible. Votámoslo entonces, votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade. Dolle paso á alcaldesa. Me carguei o asunto. Espera que vou a... Vale. Pois estamos no punto 6 xa. Que rápido. Expediente 490-2021, delegación da instrucción das multas de tráfico ao oral. Emitiuse ditamen favorable pola Comisión Informativa de Facenda. Algúnha intervención? Non hai. Votamos entonces, votos a favor? Queda votado por unanimidade. Pasamos ao punto 7, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio á reducción do IBE aos salóns de peiteado. Sí, pero foi a Comisión Informativa, non? Sí, pero como emoción xa non... Vale, Camilo Voceiro ten a palabra. Vale, dou paso se os parece a lectura, porque a xente que nos poida estar vendo non sabe, entón leo a toda. Moción do Grupo Municipal Popular en apoio da reducción do IBE aos salóns de peiteado. O Grupo Municipal do Partido Popular, exposición de motivos. O salón de peiteado representa un importante sector económico do tecido empresarial do noso país. Durante os últimos anos, estes profesionais veñen atravesando unha notable crise que se veu agravada coa chegada da pandemia da COVID-19. As restriccións derivadas da situación sanitaria e a práctica desaparición de celebracións e eventos festivos están abocando a desaparición a cento de profesionais e empresa do sector. Só en Galicia, o impacto da crise sanitaria provocou o peche de máis de 300 negocios de peiteado e unha caída na súa facturación que supera o 30%. Estes negocios, na súa maioría, pequenas e medianas empresas, supoñen un número considerable de postos de traballo.
Cabe destacar tamén o esforzo realizado polo sector para adaptarse á normativa recomendada polas autoridades sanitarias, o que supuxo tamén un importante investimento que, apoiados pola Administración Autonómica, tiveron que asumir directamente. O pasado 21 de xaneiro, o Grupo Parlamentario Popular, logo do diálogo cos traballadores galegos do sector, rexistrou no Parlamento de Galicia unha proposición non de lei para instar ao Goberno Central a unha baixada do IBE, pasando do 21% actual ao 10%, considerando unha das medidas fundamentais para garantir a supervivencia do sector. Desde este Concello debemos tamén sumarnos a esta proposta de reducción que se fundamenta, entre outras cuestións, que na súa cualificación por parte do Goberno Central como se fixo esencial durante o estado de alarma, pois, ademais do seu traballo no ámbito da estética, realizan unha importante labor hixiénica e sanitaria, especialmente para as persoas dependentes. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Mos presenta a seguinte proposta de acordo: demandar ao Goberno do Estado a reducción do IBE dos salóns de peiteado pasando do actual 21% a un 10%, dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e dos postos de traballo que manteñen, nun momento de especial necesidade por mor da crise COVID-19. Pois isto, a moción que traemos hoxe a debate, xa vos lo expliquei na comisión informativa, foi según nos lo pediron as asociacións neste caso de salóns de peiteado, e o que trasladamos aquí o noso apoio, esperemos que o resto da corporación así o entenda. Moitas gracias. Gracias, Camilo. Palabras, PSOE. Para empezar, queríamos que nos explicasen por que nalgúns medios saiu a nota de prensa que a señora Arévalo acudiu á concentración en Porriño con declaracións do Partido Popular. Na páxina do Concello de Facebook saiu que acudiu como alcaldesa. Si acudiu como alcaldesa, a maiores aproveitaron para facer unhas declaracións como representante do Partido Popular, ou se acudiu como representante do Partido Popular non poderían colgarse as fotos na páxina do Concello. Ademais, esta moción é do Partido Popular, así que non entendemos como cando publicaron esas fotos aproveitaron para anunciar que se presentaba esta moción. Aínda non había ido á comisión, aínda non se había producido o debate no pleno, por tanto, non debería de anunciarse en Facebook. Pero se en Facebook se van a anunciar todas as mocións que presentan todos os grupos, a partir deste mes, pois tamén os grupos da oposición lle pasaremos as nosas mocións á gala para que as anuncie no Facebook do Concello. En comisión e agora repite o portavoz do Partido Popular que este colectivo pediulle que presentaran esta moción, pediulle a axuda, pois debeulle de pedir solo o Partido Popular, porque esta é unha moción tipo que os representantes do Partido Popular presentaron en todos os concellos e que só presentaron os representantes do Partido Popular. Sen embargo, a oposición nos reprocha que presentamos mocións tipo. Debe ser que a este pleno só poden vir as mocións tipo cando son do Partido Popular. En 2012, o Partido Popular, con Mariano Rajoy gobernando o Goberno Central, decidiron subir o IBE dos veterinarios, servicios funerarios, gimnasios, espectáculos ao vivo, cine e todo o mundo da cultura en xeral. Naquel momento entendían que era un luxo, que só se podían permitir algúns e por iso lle subiron o IBE. Sen embargo, agora están solicitando a reducción. Se naquel momento consideraban que era un luxo, non ten sentido que agora defendan o contrario. Non será que en vez de facerse eco das reclamacións dun colectivo queren aproveitar esas reclamacións para facer un pouco de demagoxia e aproveitando que é algo que lle van a reclamar o Goberno Central, subirse ao carro para facer, como lle estou dicindo, un pouco de demagoxia. Leccións do Partido Popular entendemos que nos deberían de dar as xustas, sobre todo cando foron vostedes os que propiciaron esta situación subindo o IBE das perruquerías. Esta é unha medida que fai uns anos o Partido Socialista plantexou a súa reducción e que agora o Goberno a está valorando. E como digo,
o Goberno está valorando e non vai ser gracias ás mocións que presente o Partido Popular nas diferentes administracións, senón porque é algo que xa se estaba contemplando e xa se reclamou. Moitas gracias. Gracias. Román. Sí, bueno, aquí compre recordar, como xa se acaba de dicir, que no ano 2012 o goberno do Partido Popular, presidido por M. Rajoy, co ministro Montoro a cabeza do Ministerio de Facenda, pois subiu o IBE reducido que tiñan as perruquerías do 10% pois ao 21%, non? Nós non imos a negarnos ao plantexamento xa levado ao Congreso para que se inclúan estes servizos de imaxe persoal nas actividades que teñen pois o IBE reducido, non? Pero, sobre todo, porque estamos a falar dun IVA que afecta basicamente pois a pequenas e medianas empresas que viron deste xeito pois incrementado o IVA no que iso supón no aumento de prezos ao público ou en moitos casos, na maioría, descenso de ingresos pois por non poder asumir estes negocios a diferencia. Mais agravado aínda na situación actual de pandemia, onde estas pequenas empresas sufriron fortemente o embiste da crisis que trouxo consigo pois esta situación sanitaria. Por iso entendemos que máis que xustificada está a necesidade cando por riba, durante a pandemia, foi considerado un sector esencial. Nós, que acompañamos a este sector na súa xusta reivindicación, que saímos con elas ás rúas, elevamos este tema ao Congreso, que é aí onde os partidos que estamos hoxe aquí, pois é onde temos representación e representatividade para defendelo e tratalo. Pero chama a atención que o Partido Popular pois hoxe traia aquí esta moción sendo como foron a orixe do problema. Nos parece un acto de excesivo oportunismo e que novamente apuntan máis alá deste tema do IBE para disparar sin descanso pois contra o goberno de coalición que está no Estado neste caso. Non imos votar en contra porque apoiamos as reivindicacións do sector das perruquerías, pero tamén debemos deixar claro que nós non imos estar nin entrar no xogo oportunista do Partido Popular. Estamos a traballar onde e como hai que facelo para que todos os sectores productivos, incluídos as perruquerías do país, estén respaldados nesta época de pandemia e de dura crise. Moitas gracias. Gracias, Román. Gustavo? Sí. Como xa se dixo, no 2012 foi cando se subiu o IBI do sector dos salóns de peiteado do 8% ao 21%, e xa o BNG nese momento estivo en contra. Tamén se dixo por parte do goberno daquel momento do Partido Popular que sería unha medida temporal, e xa pasaron 8 anos e 3 gobernos distintos e non se fixo nada. Estamos a falar dun sector formado maioritariamente por pequenos autónomos, dos que o 85% son mulleres autónomas. Un sector que na actualidade ten en Galiza máis de 7.000 establecementos e xeran máis de 21.000 empregos directos. Pero que no ano 2012 había en Galicia 10.000 salóns de peiteado e empregaba a 25.000 persoas. Nestes 8 anos nos que se subiu o IBI, non é unha cousa recente, pecharon 3.000 locais e perderonse 4.000 postos de traballo. É dicir, un 30% menos que no ano 2012, que foi cando se subiu o IBI ao 21%. Neste caso, como en moitos, non deixa de ser vergoñento o cinismo e a hipocresía tanto do Partido Popular como do Partido Socialista e agora tamén de Unidas Podemos. No ano 2014, o BNG presenta unha iniciativa para a reducción do IBI dos salóns de peiteado. O PP no goberno nese momento vota en contra. Pero é que nos orzamentos do Estado do ano 2021 o BNG presenta unha emenda nese mesmo sentido e o PP, estando na oposición, vota a favor. O PSOE, estando na oposición presente en 2014 e 2018,
sendas iniciativas no Congreso para a redución do IBI dos salóns de peiteado e no 2018 co apoio de Unidas Podemos. O BNG presenta unha emenda aos orzamentos para a reducción do IBI dos salóns de peiteado este ano e o PSOE e Unidas Podemos, estando no goberno, votan en contra. Son os de sempre. Cando están na oposición din unhas cousas e cando están no goberno gobernan para os de sempre. Estamos de acordo con esta iniciativa e así o demostramos apoiando a PNL que se presentou o pasado 21 de xaneiro o Partido Popular no Parlamento de Galiza. Por iso o voto a esta moción vai ser favorable por parte do BNG. Dito isto, e así o dixemos na comisión, ao noso entender esta medida, sendo moi necesaria, quédase curta na situación actual, pois a igual que outros sectores, os salóns de peiteado, barberías e salóns de estética necesitan axudas para poder afrontar as enormes perdas que sufriron durante esta pandemia. Por iso queremos presentar unha emenda a esta moción no seguinte sentido. Instar a Xunta de Galiza a destinar axudas directas inmediatas que axuden a paliar a grave situación económica que está a sufrir o sector dos salóns de peiteado, barberías e estéticas e negociar cos sectores as condicións destas axudas. Esta medida é moi importante, pois este sector acumula unha media de perdas do 35%. Se temos en conta que a maioría dos negocios son autónomos e de unha única persoa, este volume de perdas é moi grande. E tendo en conta que a liña de axudas que presentou a Xunta só se pode acoller se teñen unha baixada da facturación do 45%, a maioría non poden acudir a elas, por tanto, vai levar ao peche a moitos negocios. E por iso pedimos aos grupos aquí presentes que acepten esta emenda. Gracias. Verónica. Ben, para empezar, é un pouco terrible que o goberno, neste caso o Partido Popular, tendo unha maioría absoluta, leven esta proposta aquí en Mos, cando iso debería de ser algo que, ao meu entender, debería de facer os grupos da oposición, algo social, algo que estamos todos os días mirando as carencias, neste caso do sector das perruquerías, e veñan facer todos campaña, que se van a folgas en nombre do PP, da alcaldesa. Eu creo que o verdadeiramente importante é que a xente necesita axuda. Baixo a coyuntura que estamos económica neste momento, creo que todos deberíamos estar de acordo e non estar facendo campaña política mes tras mes. As perruquerías piden que se aprobe unha proposta de reducir un imposto, neste caso que é do 21%, ao 10%, porque isto é para evitar cierres. Teño que recordar, non foi falta ir ao ano 2012, que, hai 9 anos, obviamente non estivo ben, pero no ano 2018 o PSOE presentou unha proposición non de lei reclamando a baixada do IVA, o tipo reducido, o sector, e agora resístese a aplicala, cando o sector está pedíndolle desde o ano pasado axudas. O sector está preocupado polas pérdidas en torno a un 45%. Durante o confinamento, o sector estivo considerado esencial. Por iso as manifestacións, o eslogan que tiña era que non eran un luxo, non somos un luxo, cando considera o goberno central que parece que si o son. Durante os meses de noviembre presentouse varias propostas aos presupostos do Estado e foron denegados polos votos dos socios do goberno. Como se dixere isto? Como se entende isto? Se estamos nunha crise económica sin precedentes. O pasado día 23 de marzo, a Comisión de Hacienda do Congreso dos Diputados aprobaron en martes, co voto en contra do PSOE e a abstención de Unidas Podemos, que non o entendo, pois varias proposicións non de lei presentadas polo Partido Popular e a Esquerda Republicana para reducir o IVA dos servizos de perruquerías, barberías, estética ao reducido. O sector está afogado, necesitan axudas. Eu, que debería de facer? Votar en contra porque o presenta o PP? Ou estar a favor primeiro dos veciños e logo dos partidos? Creo que queda claro o que debo de facer e a miña conciencia ten que estar a favor de axudar aos veciños neste caso, que son os que piden axuda. Por tanto, o meu voto vai ser a favor
todas estas propostas veñan do partido que veñan están ben benvidas. Insisto, a coyuntura económica é moi grave e a xente necesita axuda, non necesita botarnos en cara se un presentou, outro dejou de presentar. Estamos no ano 2021 e necesitamos medidas, non política, día tras día e mes tras mes. Por iso que, señores, vamos a ser serios. Gracias, Verónica. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, a verdade é que non deixo de quedar abrallado. Duro papel, tanto Victoria como Román. Agora non sei se defende se a gañamos ou a Podemos, a verdade é que xa non o teño claro. Pero moción tipo de tipo nada, porque o BNG en Gondomar presentou esta moción tamén. Non temos moito en común. O sea que non se trata de mocións tipo. Nós cando falamos de mocións tipo son mocións que non afecten ou que non afectan directamente aos nosos veciños e veciñas. Isto é unha moción donde as perruquerías, os salóns de peiteado de Mos piden esa axuda, igual que o resto da comarca e o resto de Galicia. É dicir, ao final, se nós, que somos a administración cercana, non estamos pendentes destas cousas, nin trasladamos aquí esas necesidades, outra cousa é que a nivel nacional haya un movimento e nós nos podamos sumar, obviamente, pero sempre cando se vexan neste caso os nosos veciños beneficiados. Ese é o caso. Eu non sei, a verdade que quedo abrallado porque tanto o Partido Socialista como o BNG como Podemos ou gañamos, vides aquí no pleno e vides má falar de Mariano Rajoy no ano 2012. Realmente o vosso argumento é ese. O argumento para decir 2 minutos de debate é Mariano Rajoy que gobernou fai 9 anos. O sea, que tomou iso fai 9 anos, esa decisión. É dicir, non me vale. Iso non me vale. Iso non é argumento. Ni se merecen estes colectivos ese tipo de argumentos pola súa parte. Nós aquí traemos unha moción seria, unha moción donde pedimos algo que está reclamando un sector que neste momento está afogado, e realmente onde reclaman é unha medida da baixada do IBE, que eles creen, que eu xa vos lo dixe na comisión e volvo a repetir, non son quen de valoralo, pero eles o piden porque creen que con esa medida realmente lles beneficiaría e poderían ter moito máis traballo e de mellor calidade. Realmente o que facemos é dar traslado. Eu o que lle pido é responsabilidade, porque non dá moito máis de si este debate, o que lle pido é responsabilidade, que pensen nos seus veciños e nas súas veciñas e se deixen de temas partidistas, como ben dixo Verónica, estou de acordo, de que aquí ao final os veciños están por encima das siglas e lles pido que o apoyen. Moitas gracias. Gracias, Camilo. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. En ningún momento dixemos que íbamos a absternos ou íbamos a votar en contra desta medida, porque entendemos que é unha situación crítica para todas as pequenas empresas, para os autónomos, para moitas empresas grandes tamén. Entendemos que estamos arrancando unha crise económica, que isto non fai máis que empezar. Non dixemos que íbamos a votar en contra, pero o igual que estemos a situación económica neste momento, tamén tiñamos unha mala situación económica no ano 2012, porque tamén estábamos en plena crise económica. E, por tanto, sí que temos que facer fincapé en que naquel momento o Goberno Central subiu o IBE e agora están pedindo que o baixen. E claro que o temos que decir, aquí e claro que o temos que decir en todas partes, porque foi o Goberno Central, o Goberno de Mariano Rajoy, que foi quen gobernaba, que era o representante do Partido Popular, quen decidiu subir o IBE hasta o 21%, quen entendía que ese era un luxo naquel momento e que foi un luxo ata que deixou o goberno. E por tanto, o temos que decir. Iso non quita que non pensemos que sí que é unha situación que debe de valorarse, porque é certo que está sendo moi duro para moitas empresas. Que os nosos argumentos a vostede como representante do Partido Popular non lle valen, pois dame a entender que son os correctos, porque se me dixese que sí que lle valían, pois entón é que estaba equivocada. Moitas gracias. Román. Bueno, a ver, por partes.
señor voceiro do Partido Popular, eu estou aquí como concelleiro de Gañamós, eu volvo a repetir, igual que en plenos pasados, solo que, bueno, Gañamós está adherido a moitos convenios con Unidas Podemos neste caso. Nos orzamentos xerais do Estado, é certo que na negociación destes últimos orzamentos se presentou unha emenda por parte de Esquerra Republicana para baixar o IBE a... que, bueno... Nestes últimos orzamentos do Estado, Esquerra Republicana presentou unha emenda para baixar o IBE ao 10% ás perruquerías. E é certo que hubo que rechazala para sacar adiante uns orzamentos que si aprobaban outro tipo de axudas, uns orzamentos que tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego votaron en contra, que tamén hai que recordarlo. Si é certo que agora mesmo se aprobou un plan de 7.000 millóns de euros de axudas directas para pymes autónomos e se lle está pedindo ao Ministerio de Facenda, que manda o PSOE, que inclúa as perruquerías nestes servicios esenciais, e se está negando. Creo que deberían de preguntarlle ao Ministerio de Facenda o por que se nega a poñer estes servizos como de primeira necesidade. O de M. Rajoy foi a modo de recordatorio, porque creo que ten que estar en riba da mesa a maneira de que xestiona unha crise pois dende a dereita e cando está un goberno de esquerdas, non? Eso hai que tamén poñelo a modo de recordatorio. É certo que foi no 2012, pero a maneira de xestionar unha crisis dende a dereita é subir impostos aos sistemas, aos servizos máis esenciais. Entonces, bueno, simplemente aí a modo de recordatorio. E pola miña banda nada máis, simplemente volvo a insistir, vamos a votar a favor, en ningún momento dixemos que íbamos a votar nin a abstención nin en contra, nós estamos a favor deste tipo de axudas ás perruquerías, faltaría máis, e o noso voto será favorable. Dende Gañamós, no pleno municipal do Concello de Mos, será favorable. Moitas gracias. Gracias. Gustavo. Ben, a ver, recordar a Mariano Rajoy, vale, foi o que subiu o IBI ao 21, e que agora estamos tratando que se baixe o IBI do 21 ao 8%. E o argumento non é que fora Mariano Rajoy, porque eu nombrei a 3 gobernos diferentes que pasaron polo Estado. E cando están na oposición prometen e fan unhas cousas, e cando están no goberno olvídanse automáticamente deso. Iso é o que quería denunciar, a hipocresía e a incoherencia. Os salóns de peiteado, barberías e salóns de estética piden máis que a baixada do IBI. Si está moi ben esta moción, pero vostedes saben perfectamente que non é o único que piden. Piden tamén axudas directas. Como dixen antes, a liña de axudas, por exemplo, da Xunta, contémplase a partir do 45% de perdas. Para calquera que sepa o que é ser autónomo, sobre todo cando estás ti solo traballando, máis dun 30%, un 25%, xa é o peche. Decirlle que só poden acceder a esas axudas co 45% é injusto, e por iso tamén nos presentamos unha PNL no Parlamento de Galicia para que se modificaran as axudas e se den axudas directas, que iso tamén o están pedindo. Despois, o tema de que falouse aquí de que as axudas directas que prometeu o Estado están ben, pero tamén hai que ter en conta, e din os datos aquí, que coa subida do IBI o sector perdeu o 30% de negocios e de emprego coa subida do IBI, sin pandemia. Entón é necesario, porque esta pandemia vai pasar e oxalá sexa en pouco tempo, non podemos permitir que algo que non é un luxo, como xa se dixo aquí, senón é algo necesario para moitísima xente, porque ir a unha barbería ou así tamén é hixiene, non é só facerse as uñas. Por último, o voceiro do Partido Popular, supoño que agora fará referencia, presentamos unha emenda, esperemos que se tome en consideración por parte do partido propoñente. E por último, aclarar unha cousa ao voceiro de Gañamós, que efectivamente o BNG votou en contra destes orzamentos, unha, porque o goberno do Partido Socialista e Unidas Podemos non aceptou ningunha emenda ao BNG, e dúas, porque son os peores orzamentos para Galicia en moitísimos anos. Solo aclarar iso. Ben, eu creo que sigo nunha realidade paralela. Aquí acabo de escoitar de que resulta que a crise de 2012 foi igual que esta crise.
volvo a recordar que moitos sectores, o turismo, que é vital para España, estivo parado, cerrado, durante a crise de 2012 creo que non foi así. Bueno, en fin, a mí parece unha falta de respeto un meeting, estamos nun meeting, non sei se seguir o meeting ou seguir no que estamos. Eu creo que hai que facer menos política, e ter máis respeto e menos reproches entre nós, e facer o que temos que facer. Por tanto, bueno, insisto, vamos a ser un pouco máis serios e deixarnos por un día ou por un punto de deixar un meeting, de facer un meeting con todo isto. Volvo a dicir, a coyuntura económica é terrible e non sabemos aínda como está por vir e pouco máis que decir. Abrumada síntome escoitando determinadas cousas. Gracias, Verónica. Camilo? Bueno, nada, para pechar simplemente volvo a pedir o mismo ao señor R. González decirlle que está moi ben a súa defensa, todo o que dice, pero ao final argumentos cero. E o BNG me permite facer por unha vez de Gustavo, decirlle que non estamos falando do IBI, sino do IBE. Vale, entonces simplemente aclarar, é unha gracieta súa. Unha vez máis decirlles, está claro o que nos piden, a emenda en principio non a vamos a sumar, porque consideramos que esta moción é a reclamación que hoxe en día fai o sector. Como vostede ben di, pois xa levan uns anos, pois ao final con esta subida do IVA, pois cerrando empresas, perdendo posto de traballo. Eles creen que isto é unha medida necesaria, pois a baixada do IVE, e despois, pois, se queren a mellor, pois, estudiar algún tipo de axuda e demais, pois poden presentar vostedes unha moción, estudiarase, pero neste caso non vamos a modificala. Vamos ao punto que traemos e o que vamos a tratar, o que estamos tratando e o que vamos a aceptar. Iso por a nosa parte. Moitas gracias. Gracias, Camilo. Eu sí que vou a facer unha serie de aclaracións porque había dudas, non? De si eu había asistido como alcaldesa, como non sei o que, a Porriño. Eu, as 24 horas do día, os 365 días do ano, son alcaldesa de Mos, hasta que Mos queira. E, polo tanto, a donde vaya, pois son alcaldesa de Mos. E, evidentemente, eu fun a Porriño, porque mo pediron os perruqueiros de Mos. Vaya, por Dios, non son capaz. Bueno, eu fun a Porriño, porque os perruqueiros de Mos se dirixiron a min, presentaron esa moción tal cual está hoxe debatida no pleno, tal cual a presentaron, que sepan todos os corporativos que isto non é unha moción tipo. Esta é a moción que presentan os perruqueiros de toda a comarca de Vigo pedindo a baixada do IBI, e tal cual a presentaron, nos a trouxemos ao pleno. E esa é a moción que presenta o Partido Popular, a cual vostedes se poden sumar, votar a favor ou en contra. Outra cuestión é que Nidia Arévalo, alcaldesa de Mos, decida asistir a unha concentración. E a verdad é que eu, cando empeza o debate sobre esta moción e a escoito a vostede, voceira do Partido Socialista, non dou crédito que a súa preocupación sea que eu aclare en calidade que fun o Porriño. Se as fotografías estaban no Facebook do Concello, vostede ten un problema comigo. Hai tempo que me din conta, pero asuma que a alcaldesa de Mos son eu. E vostede é a xefa da oposición. E haille bastante diferencia. Pero con todo respeto, lle digo que alá donde me vexa, vai a ver a alcaldesa de Mos, porque é o cargo que teño. E ali estaba tamén a alcaldesa do Porriño. Non estaba, creo que, representando o Partido Socialista. Estaba a alcaldesa do Porriño. Eso que lles quede moi claro. Por outra parte, en canto ao tema da defensa dos partidos nacionais de Podemos e do Partido Socialista, con todo o respeto tamén e con todo o cariño, quero decirlles que me dá moitas veces un pouco de vergoña allea cando lles miro de unha forma moi forzada e moi retorcida porque non hai argumentos defender os seus partidos. Eu, por suerte, e os meus compañeiros nunca nos vimos en esa tesitura. Ni me verán, porque o primeiro que defendemos sempre é Mos. E se temos que votar en contra de algo, do Partido Popular votamos. Se temos que coñer unha pancarta contra o Partido Popular, a collemos, e xa o demostramos.
Pero eu a vostedes, Victoria e Román, nunca lles vi en ese papel. Nunca. Porque non teñen o valor. Nin saben realmente o que teñen que defender. Que primeiro é Mos e despois o resto. A camiseta que teñen que vestir todos os días é a de Mos. E xa pondrán o resto das camisetas cando corresponda. Polo tanto, mire, eu a vostedes coitalo aquí facer defensa dos presupostos xerais do Estado era o esperpento máis grande que podía haber. Era o esperpento máis grande que podía haber. Pero xa que defendo os presupostos xerais do Estado, hombre, revise o que está defendendo, porque aquí seguimos esperando por unha nova autovía, ou por unha mellora da autovía, ou por un túnel, ou por a eliminación do peaxe da AP9 para que deixe de facer eses estragos diarios aos vehículos que pasan por Mos todos os días. Polo tanto, que está defendendo vostede? Non sabe nin o que está defendendo. O único que fai é unha intervención continua de M. Rajoy, M. Rajoy, M. Rajoy. Pero, Dios mío, pero de verdad, Victoria e Román, que para defender os perruqueiros, para defender a baixada do IVA, do IVE de España, para defender a baixada do IVE hai que falar de fai unha década. Hai que falar de fai unha década. Hai que falar de Mariano Rajoy de fai unha década. Pois saben unha cousa? Efectivamente, hubo unha subida temporal, como decía Román. E que me preguntan a min sobre eso? Pois que, se me preguntan sobre eso, lles digo que mal feito. E agora resulta que con unha pandemia histórica non hai motivos suficientes para baixar ese IVE. Por lo tanto, os partidos que estaban na oposición cando se fixo esa subida temporal, que pedían que eso non fose adiante, son os que agora gobernan. E entón, cal é o problema? Falen claro. Eu falolles clarísimo. Subida do IVE ao 21% fai 10 anos, mal feito. E en este momento hai unha pandemia e non hai motivos suficientes para baixar o IVE. E por que non votan a favor entonces os seus partidos? Por que non o resolven? Unidas Podemos e Partido Socialista son os que están gobernando en Madrid, os que gobernan o país. E por que non o resolven? Pois porque non queren. E iso é o que estamos dicindo aquí por parte do Partido Popular. E non teño ningún problema en falar de M. Rajoy. E non teño ningún problema en decir que Montoro, cando fixo esa revisión, para a miña forma de velo, se equivocou. Porque subir as perruquerías, que son servicios esenciais, inda que o Ministerio de Facenda non recoñeza ese IVE, é unha locura. E vostede, pois mire, en vez de falar tanto de M. Rajoy, faise aquí unha pregunta: por que o Ministerio de Facenda non recoñece como servicio esencial? Pois pregunte yo aos seus compañeros, que son os que sustentan o goberno de Pedro Sánchez. De verdad, pero de que estamos falando aquí? Señora Victoria, señor Román, si gobernan o país, vostedes os dous partidos, de que estamos falando aquí? E ainda veñen aquí a decirnos que non demos leccións. De que? De que? Non pretendemos dar ningunha lección. Entonamos o primeiro que foi unha mala subida no ano 12, pero, oigan, o que ocurría no ano 12 non é o que ocurre agora, O que ocurría no ano 12 non é o que ocurriu no ano 20, ni no ano 21. É que hai que esperar máis tempo? É que a que está esperando Pedro Sánchez? A que está esperando o señor Iglesias? Bueno, está de campaña en Madrid xa. Román, poña a camiseta de Mos. Victoria, poña a camiseta de Mos. E hoxe toca poñer a camiseta das perruquerías, dos perruqueiros e perruqueiras. E iso é o que lle estamos a pedir. O voto a favor para que o goberno de España baixe o IVE a como lle corresponde, que é o que están pedindo os perruqueiros. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a resolucións. Sí, despois. Pasamos a resolucións de alcaldía, comunicacións. Lles vamos a dar un resumen dos últimos datos do COVID. Teño por aquí as notas da última comisión. Bueno, como saben, levamos pois xa máis de unha semana con un nivel bastante estable no Concello. No día de hoxe temos a taxa máis baixa desde os últimos meses ou xa desde hai un ano. Hoxe temos unha taxa de 8 positivos no Concello de Mos. E na última comisión que fixemos a semana pasada e o pasado xoves para facer pois un repaso antes de entrar na Semana Santa,
lles decimos que en este momento non hai ningún positivo no servicio de axuda a domicilio, tanto nas auxiliares como nos maiores. Por sorte, en este momento o servicio normalizado. Comeza o lunes 5 a traballar a nova traballadora social. Tamén lles comunicamos que na Escola Infantil de Porteliña sí que houbo pois un pequeno gromo. Hai 3 todavía educadoras positivas e todavía está a aula pechada. Os nenos están todos negativos, pero sí todavía as traballadoras o pasado xoves estaban positivas. A Policía Local nos transmite o pasado xoves que no Ponte de San José se tramitaron en Mos 60 denuncias. Por lo tanto, eso sí que nos fai pensar que as cousas non se están facendo por parte da poboación todo ben que se debería, porque son moitas denuncias abertas na Ponte de San Xosé. Por outra parte, as desinfeccións continúan no nivel máximo e temos tamén no Concello en este momento 2 persoas con aislamento no que é a plantilla do Concello. Hai 2 persoas ailladas debido a que hai persoas nas súas familias pendientes de PCR. Despois, se queren máis datos, os pode dar en privado o secretario de que se trata. E por parte da hostelería, pois estamos desde a Axencia de Colocación, colaborando con eles, todo o que poden necesitar, desde as novas normas que estipulou a Xunta. Enviamos á Deputación de Pontevedra as bases do reparto da subvención e estamos esperando que nos den o ok para comenzar o reparto dos fondos e por parte do COVID nada máis. Lles quería decir tamén que a próxima semana, hoxe xa vai a ser máis difícil, pero mañán vamos a tratar de ter primeiro o secretario máis a tesorera unha xuntanza coa xerente do catastro para que poidamos, se pudéramos o miércoles o faríamos, pero debido a que son estos días complicados non temos a garantía de que poidamos estar estos 3 días laborables con Micaela, que se chama, non? A directora a xerente do catastro. Que lles quero decir? Pois que a próxima semana seguro, a semana do 5 de abril, convocaremos unha xuntanza destas de seguimento que constituímos do catastro. E es quero anunciar que a situación é moito peor do que nos imaginábamos. En este momento están xa colgadas no catastro todas as notificacións de todos os veciños afectados desta revisión e supoñemos que en calquer momento empezanse a emitir. O que detectamos unha vez que isto é público, pois é que efectivamente a barbaridade que vai a cometer o Ministerio de Facenda non é solamente a revisión do tipo de chan e que haya unha revisión dos que pasan de rústico a núcleo rural ou a urbano, sino que fan unha nova valoración das edificacións. Unha barbaridade auténtica, porque estamos a falar de que a media, polo que estuvemos vendo, a media do que vai a pasar a pagar unha vivenda normal son cerca de 200 euros, multiplicado por 3, por 4, porque son os 4 anos para atrás. É dicir, que se era mala noticia a revisión do suelo, agora falamos de unha nova revisión da edificación. Isto non ten ningunha xustificación, ningunha, máis que pois, facer un despropósito, un atraco a mano armada, porque estamos a falar de que o mellor unha familia vai a ter que pagar pois cerca de 800 euros de revisarlle o suelo e a súa vivenda e encima desde o ano 18. Son palabras maiores o que estamos a falar. Entonces, eu desde logo que creo que ten que o Concello estudiar unha vía de recurso xudicial, porque isto non ten xa nada que ver con decir que queremos actualizar os valores, nin que ven o plan xeral do ano 17 sin estar actualizado. Isto é algo moito máis serio xa, é dicir, cal é o motivo de que o Ministerio queira en este momento en Mos actualizar de novo, pero falaba o no pleno pasado que non hai moito que se fixe unha revisión de novas construcións, que non hai moito que se fixe unha revisión de novos valores de edificacións. O único que quedaba por valorar era o cambio de chan desde hai un tempo esta parte. Entonces, pois me gustaría que, igual que fixemos esa primeira xuntanza, continuemos todos xuntos en esta cuestión que é moi dura,
que non se pode asumir en plena pandemia que chegue a unha persona, a unha familia, a unha unidade familiar de Mos un recibo de 600, 700, 800 euros por moitas facilidades de pago que se lle dean. E, polo tanto, o que lles pido, igual que outro día, é o apoio para que este asunto sea tratado con toda coa unanimidade da corporación. É un asunto moi duro e que creo que o que temos que dar un exemplo de unidade ante a veciñanza. Isto non é unha cuestión política, isto é unha cuestión de sentido común e lles vou a manter informados. Necesitamos hoxe e mañán, porque isto se colgou o sábado no catastro, necesitamos hoxe e mañán para poder ter toda a información posible, a ver se podemos vernos o miércoles, se non tendrá que ser xa para a semana que ven, pero pois Víctor vai a examinar tamén esa vía. Eu vou a chamar a Xunta de Galicia, por suposto, e vou a buscar apoio de asesoramento institucional de que pode facer un concello. Vou a chamar o presidente da FEGAN, lle vou a pedir tamén o apoio a FEGAN para que nos amparen en un momento destos, porque mírese por onde se mire, isto non ten nin pés nin cabeza. E o que lle quería comunicar. Pasamos a tratar dous asuntos por urxencia, antes de rogos e preguntas. O primeiro deles, pois creo que ambos están explicados por parte, non sei se do voceiro ou de Víctor, o resto de voceiros. No caso desta expropiación que se quere poñer en marcha, que a tasación conxunta dos terreos afectados pola execución do proxecto da senda peonil en Dornelas, desde o Instituto hasta o edificio, o único matiz que lles quería facer, me dirán vostedes por que se trae un expediente de expropiación e o importe económico vai contra a deuda, non? Que a pesar de que a lei este ano nos permita facer movementos en este sentido, pois o sentido común dice que non se debería. Efectivamente, eu lles quero explicar que o único motivo de... Vale. Gracias, Víctor. Ahora vas a seguir tú, ¿vale? Venga. Votamos a inclusión. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Partido Socialista. A ver, secretario, explique a cuestión, porque eu me perdín. No, yo tengo el acuerdo. Simplemente es la propuesta de aprobación es aprobar un crédito extraordinario 1/2021, financiado mediante Baixa noutra aplicación conforme ao seguinte. Créase a aplicación orzamentaria exploración de terreos proxectos en da de Dornelas 38.956,50 euros. Baixa no préstamo do Real Decreto 4/2012 polo mesmo importe. O segundo punto sería expor ao público o expediente de modificación por prazo de 15 días mediante anuncio no boletín oficial da provincia de Pontevedra a efectos de presentación de reclamacións polos interesados. Gracias. Intervencións? Empezar dicindo que votamos en contra da urxencia porque entendemos que tampouco había que traelo fora do orde do día e que podía vir co proxecto e que podía vir para o próximo pleno. Pero entendemos que porque queren iniciar o proceso de expropiación, aínda que o proxecto non o coñecemos. Isto chegounos os xoves, non tivemos tempo suficiente para valorar o proxecto, por iso que nos vamos a abster. Tan só puidemos ver a documentación que se nos achegou para a expropiación. Non temos claro que este proxecto vaya a dar solución ao problema dese vial, por iso preferimos estar pendientes de valorar o proxecto e cando veña a pleno, si ven para votar ese proxecto, pois aí xa decidiremos a nosa postura. Pero agora non temos claro que, porque non tivemos suficiente tempo para estudalo, e ademais que, como ben dicía vostede, o razón común dinos que o primeiro debería de ser pagar a débeda e non utilizar eses fondos para crear esta nova partida. Gracias, Román. Sí, bueno, primeiramente sigo sin entender, o sea, non entendemos o porqué ten que non foi, non, o sea, si hubo
se o xoves estaba preparado toda esta documentación, por que non foi a comisión informativa? Eso primeiro, o sea, fruto, nos entendemos, ou non sei que me equivoque, ou que nos equivoquemos, que é fruto da improvisación e do pouco control que hai, da pouca, o sea, da mala xestión que hai a hora de executar este tipo de cousas. Se pode comprender a necesidade de levar a cabo este proxecto, pero entendemos que se debería de buscar outro tipo de financiación para o mesmo. Pois, sei, a través da Diputación, da Xunta ou do que fose necesario, non de deixar de pagar débeda. Nós, neste caso, nos vamos a abster, o sea, no sentido, o sea, nunha clara idea de que o proxecto é necesario, pero nos pilla tan de sopetón, tan de sorpresa, así estas cousas tan improvisadas que inda que sea unha demanda de veciñanza, é unha grave irresponsabilidade deixar de pagar a débeda. Entonces, en vez de buscar outro tipo de financiación, e por iso nos imos abster, máis nada. Gracias, Gustavo. Sí, engadir ou adherirme á opinión que acaban de expresar de que, ao mellor, este tema podría traerse para o próximo pleno. Pero entendo que si se trae aquí por urxencia é porque entende o Goberno que é necesario ter canto antes esa disposición de crédito. Entón vamos desde o BNG a darlle ese voto de confianza neste caso. Dito isto, entendo que a dotación de 40.000 euros o que vamos a votar só imos a votar o que sería un proxecto de expropiación, o que son as 115 parcelas, me parece, ou 100 e pico parcelas. 130 parcelas. O proxecto entendo que xa está feito e que unha vez se aprobe isto, dará comezo o proxecto. Eu sí que engadir, como o proxecto non vai vir a pleno, decir que tratemos de facer, ou por parte do Goberno se trate de facer un proxecto non cortoplacista, senón de futuro, que a estrada esa quede nunhas condicións óptimas e que o paseo ese efectivamente dure moitísimos anos. Moitas gracias, Verónica. Ben, decir que reitero o que dixeron sobre o tema de levar a comisións. Tamén entendo que polo que dice o concelleiro do BNG, pois é polo tema do crédito. O proxecto en sí pareceme bo, concretamente en Dornelas merece, como outras parroquias, ter unha senda. É unha parroquia pequena e non ten ese tipo de ocio e bueno, esperarei a mirar o proxecto e valoralo máis en profundidade. En principio pareceme unha cousa boa para, como insisto, para Dornelas, unha parroquia pequeniña que tamén merece como Mos, como Paseo, como Torroso, como outras parroquias, ter unha senda. Grazas. Gracias. Vou a continuar. Gracias, secretario, tan atento. Con cariño. O que eu pretendía era efectivamente explicarlles por que isto o truxemos de forma urxente, porque créanme que si estuvese dentro de 15 días sería capaz hasta de convocar un pleno extraordinario pola importancia que ten este proxecto e polo tempo que tardamos cando temos que falar de 130 expropiados en facer un proxecto destos. O último que se me ocurre é o de Cela. O anterior que se me ocurre é o de Torroso. O de Torroso, a senda peonil desde o multiusos hasta o cementerio, hasta o edificio, pois creo que se acabou de facer esa obra casi cando acababa a legislatura e se empezou o trámite 3 anos atrás. Porque cando falamos de que polo medio hai centos de persoas expropiadas e con todo o que eso conleva, o trámite é bastante longo. Por eso, creo que todo o contrario do que se me dixo aquí, destes piropos de fruto da improvisación e da mala xestión, é todo o contrario o que se fai desde este goberno. Eu creo que en máis de unha ocasión, aquí en este pleno, lles expliquei os proxectos de interés desta alcaldesa e deste goberno. Lles expliquei hai moito tempo que queríamos traballar para que Porcel Obrea tivese un vial en condicións e, ademais, que para cubrir a demanda do que piden os veciños se fixera, ademais dun vial máis amplo, unha senda
que fose unida coa que xa existe e se fixera unha circular. O mismo que falei de continuar as aceras de Cela, o mismo que falei da humanización de Guizán, falei de segundo Pampillón moitas veces, falei do carril bici desde o Alto de Barreiro a Santiaguiño, falei do carril bici de Generoso Domínguez, e todo isto que digo aquí de memoria está no meu programa electoral co que me presentei ás eleccións. E o único que fai a alcaldesa é cada vez que hai unha vía de financiación ter proxectos preparados para que se poidan ir acometendo estas obras. Cal é o obxectivo, Román, deste vial? Pois o obxectivo deste vial, queridos compañeros de corporación, é que se meta no Plan Concellos do ano 22. Mire si somos previsores. Pero para que este vial se meta no Plan Concellos da Deputación do ano 22, estamos indo tarde xa. Mire si somos previsores, porque sei do que se trata. E como xa teño, pois, como se dice, horas de vuelo, eu sei que un proxecto desta envergadura leva seu tempo, leva un trámite largo. E sobre todo cando, ademais, o concelleiro de turno, que en este caso é Sara, quere levar da man isto coa Asociación de Veciños e cos propios afectados, como foi no seu momento Alberto en Torroso, e leva seu tempo. Polo tanto, eu a Manuel Toucedo, a Purificación Barciela, a Ramón Vega e a Raquel lle falei pois o pouco de empezar a legislatura e lle repartín a todos, e cada un foi collendo o que mellor lle parecía, unha carteira de proxectos, porque como poden ver non hai ningún proxecto contratado fora, o están facendo os nosos técnicos, e os van facendo como poden, porque a vez teñen que compatibilizar coa día a día do urbanismo, e a pandemia tampouco axudou demasiado. Este proxecto é de Manuel Toucedo, e Manuel sabía que nos surxía moitísimo pois ter as expropiacións preparadas. E eu lle dixen ao secretario, eu vou a falar cos voceiros, ou se explica aos voceiros e os van a entender, porque isto é unha cousa boa, a todas luces. Non traemos aquí ningún proxecto, traemos unha expropiación, é unha lista de afectados que están na senda que queremos executar e simplemente é pois que hai que dotar dunha cantidade económica para que arranque o expediente. Segunda cuestión que quero aclarar. O sea que non hai ningún proxecto aprobado hoxe, o proxecto está en urbanismo, o ten Manuel Toucedo e teñen a ocasión de falar con el para cando queiran. O único que aprobamos é os 40.000 euros para arrancar o expediente de expropiación. E que ocorre? Pois que efectivamente ese diñeiro non se vai a gastar para isto, Quédense tranquilos, porque eso foi o primeiro que lle dixen á interventora. A deuda se vai a pagar tal cual como se paga todos os anos. E este expediente vai a ser pagado cos fondos do ano 22, por suposto. Cando remate o ano, se volverá estes 36 ou 38.000 euros, volverán á deuda que como corresponde. Que gañamos con isto? Tempo. Entonces, a interventora me dice, sin problema, eu agora collo 38.000 euros para arrancar o expediente, vamos a pagalo co presuposto do ano 22 porque o vamos a incluir no ano 22, pero simplemente movelo de partida me permite, como alcaldesa, agilizar o trámite, porque senón non vamos a dar feito presentar este proxecto á Deputación. A Deputación nos piden a disponibilidade de terreos. Non podemos presentar un proxecto sin a disponibilidade de terreos. E créanme que non é fácil, Non é fácil porque xa pasamos por dous, que foi o de Cela, pero sobre todo de Torroso foi a historia interminable. E simplemente eso, por eso confíen no que lle estamos dicindo, non hai proxecto a este pleno, os proxectos non veñen a pleno, os proxectos non pasan a validación do pleno, o que ten que pasar pois precisamente esta expropiación. Eu agradezo a Gustavo que comprenda o urxente deste proxecto, a necesidade, que a confianza que se lle ten a Manuel Toucedo, que é o noso xefe de Departamento de Urbanismo, é un gran técnico, e estou segura que, igual que foi a senda de Torroso, pois quedará estupendo. Creo que lle decía a Camilo outro día que cando chegue o momento, pois que me parece que aquí sí que temos que pensar en poñer outro tipo de material de senda, porque a de Torroso nos está dando bastantes problemas. E isto é o que lles quería decir. Algúnha matización? Votamos entonces o acordo. Votos a favor? Votos a favor, Bloque Verónica, Partido Popular. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista, gañamos. Vale, pasamos a outro asunto fora da orde do día, que é o tema do GES. Víctor, antes de votar a urxencia, explica o expediente. A ver,
simplemente nosotros en Junta de Gobierno fecha del 26 de marzo, el viernes, ya se acordó por Junta de Gobierno el adherirse al convenio de colaboración entre la Junta y la Federación Galega de Municipios y Provincias de Diputaciones Provinciales en materia de emergencias, prevención de defensa contra incendios forestales por el desarrollamento dos grupos de emergencias supramunicipales. Este acordo simplemente proponse a convalidación por parte do Pleno, dar traslado a entidades subvencionables aos efectos oportunos, nada máis. Alguna intervención? Votamos a urxencias e votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Votos a favor? Sí. Intervencións, quere intervir? Adiante. Nada, solo dicir que vamos a votar a favor, pero sí que este tema se anunciou na prensa fai meses e que votamos en falta que se notificase o Concello antes para non ter que facelo con tanta urxencia, que se unha vez que se notifica, que se sae en prensa, pois que pudo notificarse o Concello para poder facelo sin tanta urxencia. Nada máis. Gracias. Bueno, se pudo haber traído o mes que ven. A urxencia, en realidad, é a que lle queiramos darnos, pero se pudo haber incluso haber feito por decreto da alcaldía e dar conta no pleno, pero unha vez que chega e xusto hai pleno, é un asunto de tanta relevancia e importancia, pois a ver, hai cousas, eu non chegou o día aínda que traia a pleno fora do orden do día unha cuestión que dé lugar a un debate profundo e que sea unha encerrona, por favor, libre deso. O sea, son cuestións do máis transparente, como a sempre, é dicir, un GES para mos. Que pode pasar? Que o firme a alcaldesa, que se dé conta no seguinte pleno, que esperemos o seguinte pleno. Oye, pero o normal, se hai pleno chega, pois o levamos. Nada máis que eso, Victoria. Votamos entonces votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos entonces a rogos e preguntas. Desculpe, alcaldesa, quería presentar unha moción por urxencia. Adiante. Sí, justificar a urxencia. Xa expliquei na comisión, por unha cuestión de que houve un festivo a semana pasada, non me deu tempo a presentar unha moción en tempo e forma, pero foi anunciada na comisión e foi pasada a todos os grupos. A moción simplemente é sobre a AP9, instando ao Congreso a que faga a transferencia a Galicia e que se faga cumprimento da rebaixa dos peaxes que se comprometeu o Goberno Central. E por iso lle pido o voto a favor da urxencia. Bueno, Gustavo xa sabe que as mocións se traen á comisión informativa e o próximo pleno a trataremos. Votos a favor da urxencia. BNG, Partido Socialista, Gañamos e Verónica. Votos en contra. Partido Popular queda rexeitada. Bo día a todos e a todas. Quería comezar preguntándolle que os fondos que a Deputación vai a transferir ao Concello para apoiar a hostelería, como os vai xestionar? Se os xestiona dende o Concello ou vai a transferilos á Xunta para que os xestionen eles? Acabo de contestar na miña intervención do COVID. O Concello fixo unhas bases para facer o reparto e enviámolas á Deputación para que nos den o visto bo. Nos dixeron que éramos os primeiros, ademais, e estamos esperando a que nos den o ok e as vai a repartir o Concello. Moi ben. A seguinte é un rogo que, como non nos queremos facer repetitivos, pois rogámoslle ao Goberno que, aparte de tomar nota das reclamacións que, en este caso, o Partido Socialista fai constantemente nos plenos, que se arreglen na mellor brevidade. Se quere, pois, fagolle unha lista, pois, como o cristal da Marquesina de Pereiras, que se pediu en setembro, como o parking de Puxeiros, que sigue sen facerse, varios puntos de luz desde xaneiro. Nos pasa unha relación, Alejandro. Sí. No, e por último, solamente para iso, é moi grave o estado do contador de Fenosa que está enfrente do Colexio Pena de Francia. Tomen nota. Ahora ao rematar o pleno, se non lle importa. Vale. Colla os asuntos que ten aí anotados. E paxe o voceiro. No, o voceiro ou a cada un dos responsables. Vale, perfecto. Gracias. Graciñas.
E o último, pois tamén iso, quero que se poñan, un outro rogo para que na estrada da vía, a altura das leiteiras, está en un estado calamitoso. Entón, pois, non sei se o mellor ten que ir a Victoria a facer outro dos vídeos que parece que surden efecto, que parece que vamos avanzando a medida que vamos facendo vídeos, entón quería que se puxeran un pouco as pilas tamén en ese vial que está feito un desastre. Na estrada da vía, a altura das leiteiras. No, estado, asfaltado e demais, sí. Bueno, e o limpiado tamén. Moitas gracias. Si en algo coincido completamente con vostede, é que os vídeos de Vitoria son estupendos. Román? Roberto? Hola, bo día a toda a corporación. Bueno, esta pregunta quero preguntarle primeiro a Leo si a execución subsidiarias da limpeza das parcelas que están afectadas porque están con piñeiros ou si se están executando en tempo e forma ou si hai retraso. ¿No? Sí. Hola. Bo día a todos. Sí, bueno, o que ten que ter claro a veciñanza é que as execucións subsidiarias teñen un plazo. O sea, nós o que facemos na campaña de prevención de incendios que vai dende maio a outubro é cando facemos esas actuacións. De momento estamos ben, acabamos de entregar a semana pasada casi 30 expedientes a 2 madeireiros para facer as talas. O ano pasado, bueno, ven a outro comentario que quero facer despois, pero xa engado ahora, fixemos 30.000 metros cuadrados de talas. Este ano vamos a facer cerca de 60, sin que lle coste un céntimo ao Concello facer as execucións. Nada, eu che pregunto isto por un expediente concreto que me traslada un grupo de veciños. Isto ten a execución subsidiaria do 28 de agosto de 2019. Isto é unha parcela que está suxeita toda unha liña de media tensión que está polo medio e que os piñeiros están xusto encima da liña, e o máis grave que hai unha parada de autobús que os miúdos collen todos os días o autobús aí. Entón sí que me trasladan de que o Concello se comprometeu, chegou ali, marcou, unha vez que xa o propietario non apareceu, e reincido. Isto data do 28 de agosto de 2019. Eu despois se trasladei un pouco cal é a situación desta parcela e un pouco a ver se podemos executar esta execución subsidiaria por parte do Concello, xa que entendemos de que o tempo que leva transcorrido xa foi suficiente para poder executala. Agradezo que o rematar me facilites, porque pode estar dentro destas que vamos a facer a partir do mes de maio, porque o ano pasado fixemos as que estaban pendientes do 18 e do 17. O sea, que se me podes facilitar, posiblemente este dentro deste expediente. Sí. Vale, gracias, Leo e Roberto. Mais rogos e preguntas? Bueno, isto é polo tráfico pesado nas zonas urbanas de noso Concello. O Concello leva publicado primeiro 18, 19 e no 2020, exactamente en agosto, publican que recibimos a notificación dunha subvención para señalizar esas zonas que se vai a retirar ese transporte pesado. Entendemos que xa está o proxecto, a planificación presentada pola Policía, xa debe estar aprobada, xa debe estar trasladada aos servizos ou ás administracións competentes. E nos preguntamos onde está esa subvención e onde está, porque a realidade é que non se fixo. Que está pasando con isto? Contestolle eu. Pois como nin o Ministerio de Fomento nos resolve, nin a Diputación nos resolve, porque nós o que queríamos era deixar de que pasase o tráfico pesado por Puxeiros de Sanguiñeda, pero obviamente isto afecta ao final a outros viales, e o que buscamos é non a autorización, porque a autorización no vial do Concello solamente a emite o Concello, pero si o que buscábamos en algúns puntos era o consenso, non? De a ver como se podría facer para que as administracións afectadas e a Xunta de Galicia tamén
tivesen coñecemento e, sobre todo, que nos facilitasen. Bueno, non sei se ao final aquí, como é o refrán, cada palo que aguante su vela, o que está claro é que a policía, pois xusto a semana pasada, me dixo: a alcaldesa, creo que debido a que pasa o tempo e non somos capaces, en algún caso, de ter contestación e en outro caso de chegar a un entende, non? Pois vamos a señalizar. E isto yo anuncio xa, o sea que agora, unha vez que pase Semana Santa, se vai a señalizar o corte do tráfico pesado de Puxeiros e Sanguiñeda e a partir de aí cada un que se arregle, así de claro. Moitas gracias. Nada, entendo que se vai facer efectivo xa, esperemos que pois que a policía está contestado, Roberto. Faga despois que se cumplan Roberto está contestado. Se cumpla a señalización. Gustavo, ten a palabra. Non me falta unha, son 3. Vostede xa falou de 3 cuestións. No, sí. A parcela de execución subsidiaria, o tráfico pesado en Puxeiro, nas zonas urbanas, e agora faltame a terceira cuestión. Discúlpeme. Fai unha semana se asfaltou o Camiño do Pazo na parroquia de Tameiga. A pregunta é, pois, o responsable deste caso que Camilo, se informou aos veciños que xestionan o servizo da auga para valorar a necesidade de mellora da súa rede de abastecemento? Quere contestarlle agora ou por escrito? Sí, preguntei polo tema da traída, se quería mellorar iso ou demais, e me dixeron, en concreto da súa, e me dixeron que por ali que non había rede que mellorar. E eu nese momento que lle trasladei. E eu, cando me preguntou que a súa traída non tiña nada. E depois lle dixen, nós non, pero si hai outras traídas que teñen a rede ali. Outras non, a de Baxiña que ten un tramo, lle preguntei ali a veciños e me dixeron que ese tramo case había cambiado fai pouco unha zona ali. O sea, que non había nada máis que facer ali. Entón a cuestión é que vostedes asfaltan... Pero puxeme en contacto con vostedes e lle trasladei que íbamos a asfaltar aquilo se tiñan algunha mellora ou cousas que facer antes de asfaltar. E eu lle dixen, póñese a persona que realmente fan o servicio ali. Puxeme en contacto con que me tiña que poñer. Bueno, pois é unha pena que o Concello faga unha obra destas dimensións e non se poña en contacto con quen está facendo o servicio tan básico como o servicio de agua para poder coordinar os traballos de mellora, porque xa me contestou que non se puso en contacto con eles. Está contestada a pregunta, o concelleiro responsable... Pois que a veciñanza sepa que iso, que o Concello executa obras e parece ser que non lle interesa e poñerse en contacto con quen está facendo un labor tan importante como son as comunidades de aguas. Roberto, rematou. Está contestada a pregunta, o concelleiro responsable de obras lle dixo que se puxo en contacto coas persoas que tiña que poñerse e a resposta foi que non había ningunha cuestión que facer. Non, é mentira. Un foi vostede e outro foi os vecinos que falou Camilo. É mentira. Gracias. E que quede constancia na acta que non se puso. Mire, vostede se vai a calar dunha vez xa? Se xa está ben, Gustavo, adiante. Sí, teño 3 rogos para facer. No ano 2019 o BNG presentamos unha serie de emendas aos orzamentos do Concello para o ano 2020. Entre elas había unha cal pedía dotar dunha partida orzamentaria para a adquisición dos terreos do Castro de Torroso, a cal foi rexeitada. No mesmo senso, presentamos unha moción para ser aprobada por esta corporación sobre o Castro do Castro de Torroso, creando unha partida orzamentaria para a adquisición dos terreos e a posta en valor do Castro. A alcaldesa, nese momento, pediunos retirar a moción, alegando que se crearía unha comisión de traballo para crear unha folla de ruta para a recuperación do Castro de Torroso. Xa pasou máis dun ano e medio e aínda non se sabe nada diso. Curiosamente, fai uns días anunciouse por parte do Goberno Municipal a restauración e posta en valor da tumba dos primeiros marqueses de Mos, citas na igrexa de Santa Eulalia de Mos, e que a alcaldesa buscaba financiamento da Xunta. Por tanto, pedímoslle que mostre cando menos o mesmo ímpetu para a recuperación e posta en valor do Castro de Torroso, e recordar que poñer uns paneis informativos non é facer unha recuperación ou posta en valor. Gracias, Gustavo. Mais? Outro rogo, non descubrimos nada novo sinalando a obsesión pola propaganda deste goberno e a da alcaldesa en particular. A súa obsesión pola foto e ao aparentar chega a extremos tan absurdos como ir a inaugurar o inicio dunhas obras e poñerse con palas a remover terra como se foran vostedes os que fan a obra. Para vostedes o importante é inaugurar cousas e así ter unha excusa para poñer algo no Facebook e na página web. Pero unha vez feita a inauguración esquécense de que iso hai que facerlle un mantemento para que as cousas non se deterioren.
Así pasa cos parques deste concello, cas estradas e un longo etcétera. Un exemplo claro disto, e xa falamos aquí, é o Paseo de Torroso, que vai dende a Sodifici ao multiusos. O paseo non ten ningún par de anos e xa está feito un desastre. O pavimento do paseo está desfacéndose e a xente incluso prefire andar pola estrada que polo propio paseo, co perigo que iso supón. Tamén moitos dos pivotes postos para delimitar o paseo da estrada xa desapareceron pola paso dos coches. Por iso pedímoslle que non só hai que inaugurar cousas, senón o máis importante é realizar o mantemento para que non se deteriore. E que en particular que se arranxe o paseo de Torroso. Remate, Gustavo. Rematei. Vale. Son un minuto, se os teño calculado. Vexo que o trae todo estudiado. Está calculado, está calculado. Pois eu quería decirlle que vexo que a oposición está moi pendiente das miñas fotos e da repercusión que se lle pode dar ao traballo do goberno, pero sobre todo que nos importa a nós e a repercusión do Concello. Mire, que se poña en marcha en plena pandemia 12 naves modulares por parte dos empresarios de Mos e que veña o presidente da Xunta de Galicia, pois é motivo para que o Concello saque peito, para que o Concello se mostre satisfeito, porque quero recordarlle que o polígono de Vegadaña está prácticamente cheo. Pasou xa por varias crisis e Mos seguiu crecendo. E o territorio de oportunidades no que queremos convertir o noso Concello é unha realidade cada día. Se lle molestou que o presidente da Xunta de Galicia e máis eu fóramos convidados por parte de AEMOS e dos empresarios inversores en esa obra, en poñer a primeira pedra e que quedase a cápsula do tempo para a historia, pois creo que vostede non sabe en que liga xoga, porque todo o mundo, alcaldes do BNG, deputados do BNG, de Podemos, do Partido Socialista, todos os que temos responsabilidade política, cando hai que facer unha cápsula do tempo, a facemos con respeto, con cariño, e o último que me imaginaba é que me viñese a criticar que participase na colocación da cápsula do tempo de 12 naves modulares en plena pandemia. Moitas gracias. Eu tamén me pasei un pouquiño, Sonia. Eu teño 2 minutos. Sí, vostede ten 2 minutos. Esta vez se salvou. Recalcou ben iso de en plena pandemia facer iso, que foi o que criticamos. O último rogo, non fai moito tempo comezaron as obras de humanización da estrada Louriño-Sobrans na parroquia de Guizán. Este goberno anunciou iso como un gran logro, pero a realidade dista moito da propaganda que tratan de vender. A realidade que se está a facer en Sobrans é unha nova chapuza. Algo xa típico deste goberno, pero non fai falta ser arquitecto para darse conta de que poñer beira rúas sen ampliar a estrada o que fai é achicar a propia estrada. E só hai que pasar polo lugar para ver que sen ampliar a estrada é literalmente imposible poñer beira rúas en todo o percorrido. Revisando o proxecto, observamos como nin as obras que se están a facer son conforme a él, pero tamén observamos que o propio proxecto non se adecúa á realidade das medidas da estrada. Por iso pedimos que se paralicen as obras da estrada de Sobrans e se faga unha revisión tanto das obras como do proxecto. Moitas gracias, Gustavo. Mire, eu quería decirlle que o primeiro que ten que facer é falar cos responsables do proxecto que aínda non o fixo. Antes de vir aquí a facer o seu papel, interésese polo proxecto. En primeiro lugar. En segundo lugar, vostede ten que coñecer que Mos é un concello con 10 parroquias coas súas peculiaridades e que efectivamente a idea deste goberno é humanizar co paso do tempo ou facer sendas en todas aquelas vías pois que conducen a unha igrexa, a un área cultural, a un centro cultural, a un colexio, o Camiño de Santiago. Non hai ningunha outra que estemos humanizando que non teña esas características. E con que nos atopamos a veces? Pois que efectivamente para facer un vial amplo, un vial con senda por ambos lados ou con acera, nos temos que cargar cando menos unha vivenda ou 2 ou 3. E, polo tanto, eu o que pretendo é facer unha humanización, facer un paso seguro, que é o que piden os veciños, un paso seguro dende a carretera provincial ata a igrexa, dende a carretera provincial ata o novo centro cultural, pero que non teñamos que derribar 3 vivendas, nin facer pois obras que sean dramáticas, porque os arquitectos municipais dicen é posible
en un tramo facer un calmado de tráfico de forma con formigón, de forma que se combine manter as vivendas tradicionais e as construcións que xa existen con que a xente pase con cuidadiño, que pase a modo os vehículos e con seguridade os peóns. E, polo tanto, esas obras chapuza que vostede lle encanta decir non existe ningunha neste concello. Simplemente o que existe é respeto hacia os veciños. É moi fácil expropiar o Porcelo, é moi fácil expropiar Torroso, é moi fácil expropiar o Alto de Barreiro a Santiaguiño, pero non é fácil chegar a facer unha expropiación de vivendas e de muros importantes dende Sobráns, desde arriba, desde o transformador hasta abaixo. Eso sabe Julia, por exemplo, pero que vai a saber vostede, que leva aquí 2 días e da forma que fala mostra un total descoñecemento do que a xente quere. A xente de Quizán quere unha obra segura, pero o que non quere son expropiacións de vivendas. E iso foi o que fixemos. E estamos moi orgullosos e esperemos poder continuar hasta Torroso, hasta o cruce do Moreno, hasta o cruce dos semáforos. Gracias. Gracias, Gustavo. Verónica. Ben, como xa se falou da vía do tranvía, non vou falar eu desa, e entón pásome a Mos Puxeiros. Levamos 3 certificacións pola empresa Narón e deberíase facer un vídeo ali porque hai unha norma que dice nas entradas das fincas que tiña que estar un metro llano separado do asfalto as subidas que hai para as fincas. E se calquer coche arrímase un mínimo vai ter un problema. Entonces eu pediría que se fora a vixiar a obra porque, polo que acabo de decir, que, bueno, que parece que non se dá acabado. Volvo a repetir, 3 certificacións, párase, volvese, párase, e seguimos así. E unha limpieza das cunetas tamén vendría ben para non ter sendas verdes forestais. Sigue. Terminaste? Vale. Pois nada, tomamos nota. Sí, ten razón, porque aquilo a verdade é que le han feito un montón de obra ali, non sei, nós estuvemos con técnico de Diputación. En principio que nos transmitiu que teñen un problema ali co firme, fixeron un muro, fixeron unha contención dentro, pero, bueno, a verdade é que é unha obra que non sei ainda como vai terminar. Claro, eu non sei se se fixou as entradas que lle digo, como o marxen dereito indo hacia Puxeiros. Si, fixeron as en formigón. Claro, e iso é o típico cando, bueno, levantas o coche entre 2 rodas e está bastante perigoso. Sí. Tamén é certo que a avenida do aeroporto tamén necesita pero, bueno, xa os concelleiros xa tomaron nota, entón esa vou deixala. Grazas. Moi ben, pois tomamos nota. Moitas gracias. Se non hai ningún rogo, ninguna pregunta. Sí, Leo. Quería pedir a palabra. Micro, sí? Vale. Quería pedir a palabra para contestar un doses famosos vídeos que falabades, como xa vos comentei no vosso Facebook, que o dixen eu directamente, pero quería contestar un vídeo que é bastante desacertado, non só polo que se dice, sino pola falta de información que desde o Partido Socialista alegades que non a tedes, porque por mí mismo sabíades como estaba a situación. Pero, bueno, facendo unha rápida cronoloxía, cando tomei posesión, unhas primeiras zonas que quixen facer unha providencia e ecuación de mesma foi a zona do Colexio de Atín. Estuve en primeiro buscando os propietarios para chegar a algo que se fixera unha maneira consensuada. Como non se pode localizar neses 6 meses, o 16 de xaneiro de 2020 fixen unha providencia denunciando 6 parcelas para a súa tala por a periodicidade que tiña co Colexio de Atín. O 4 de marzo, esa en concreto que a que falta por talar, a propietaria que aparecía no catastro mete por rexistro que non é dela esa parcela e automáticamente nese mismo día publicámola no BOE para que proceder a empezar ese transcurso para poder echar unha execución subsidiaria. Empezaron a limpiar os propietarios e o 23 de decembro de 2020 levamos a Xunta de Goberno a execución subsidiaria desa parcela. En xaneiro aparece a propietaria, despois dunha axuda que a Comunidade de Montes, e agora mete un escrito que non pode cortar o madeireiro por culpa dos cables de Telefónica, como os transmitín. Falei directamente con Telefónica, algo que o concelleiro non ten que facer, pero puxen en contacto os dous,
E a última acción que fixen foi falar directamente con Madier e dicille que se non lle base a Telefónica, teño autorización por escrito a Telefónica para baixarlle o servicio de emerxencias. Eso é o proceso que vostedes sabían, que omiten nesa petición da veciñanza, que eses árbores aí levan 30 anos levan aí, porque o sabe vostede Alejandro, sabe Mantilla, o sei eu, e a única persona en 30 anos que denunciou fun eu. Aquí ten todas as providencias que fixen no ano 2020, ano de pandemia, máis de 60 providencias. Son unha media dunha semana, que hai que ir á parcela, sacar a foto e facer o expediente. Desas do 2020, o 40% xa están taladas. Que lle quero dicir con isto? Que as cousas se fan por ese traballo. E se vostedes falaran comigo, me preguntaran como estaba, vos diría, falei con Madeiro X, e se non o fai el, vai facer emerxencias porque falamos con Confica. Por iso que a veces eses vídeos, o vídeo da espuma detrás das obras do Celta, non me preguntaron en un mes como está esa cousa. Non me dixeron se fixemos análisis, que deron os análisis. Pois eso hai, pero fixeron o vídeo, quedaron ben, e morreu o tema. Por iso que lle digo que teñen o meu teléfono, me poden decir, podemos ir ao sitio, hoy me desplazo ao sitio como ustedes ás veces que queiran, pero por favor sean máis rigurosos, porque a veces cando dicen, tamén poñen a cuestión a palabra desa persona que vendeu os espinos diante de outros veciños, ela dixo que iba a cortar o porqué, porque logo os veciños expoñen a ela diante dos demais pensando que ela non quere cortar e non é o problema, é de outra administración, como pasa, por exemplo, o de outro estamento, como pasa, por exemplo, cos cables de media e alta tensión. Moitas gracias. Moi ben. Adiante. Leo, alegrámonos moito de que haxa alguén no goberno que este traballando. Alegrámonos moito. Pero nese vídeo en ningún momento dixemos que non se nos estaba dando a información. Dixemos que xa faláramos co goberno e xa transmitíramos esta petición. Por tanto, non alegamos que non temos información. Solo comentamos que a veciñanza sigue reclamando que é a retirada desas árbores. Non dixemos en ningún momento que se nos ocultase ningún tipo de información e tamén dixemos que xa faláramos co goberno, que xa faláramos contigo. Por tanto, non ten sentido tampouco este alegato en defensa para botar por terra a labor que fai a oposición, neste caso, dentro do Partido Socialista. Pero, dito isto, alegrámonos moito de que haxa un concelleiro do goberno que este traballando. Moitas gracias, Victoria. Leo, temos un funeral ás 12 en Pereiras. Nada, simplemente decir que quedaba de paso, si se enteran, seguro que ven Mantilla tamén. Que quedaba entredito seguro que ven detrás. Esa falta de información. Vamos, Leo. Por iso, moitas gracias. Pois nada, señores, gracias por este pleno. Nos vemos para o próximo mes. Nos quedaremos convocados estos días para esa xuntanza do catastro que sí é moi importante e que teñan unha boa Semana Santa. Levántase a sesión.